Despois de lograrmos ter acceso e de analizar co asesoramento de persoas expertas o plan de poda anual do Concello de Vigo, dende o Bloque Nacionalista Galego, temos que advertir, temos que denunciar públicamente que este documento, que é determinante en relación ao trato que se lle dá ao arboredo da nosa cidade, non reúne as máis mínimas condicións técnicas e non se axusta ao previsto no prego do Servizo de Mantemento dos Xardíns da cidade de Vigo. Falamos dun documento de apenas 5 páxinas, descontando a portada e o índice, no que non se realiza unha análise efectiva da situación do arboredo, xa que non se indican nin as características nin o estado actual das especies arbóreas e arbustivas que son obxecto do plan. Sen esta descripción, sen esta análise, é materialmente imposível determinar na práctica cales son as actuacións necesarias para o debido mantemento e control de cada exemplar, o que abre a porta a podas masivas e generalistas que son contrarias ao propio prego. A empresa concesionaria ten a obriga de facer un estudo e inspeccións técnicas do arboredo, polo que se eses traballos se realizasen debidamente, poderíamos saber en todo momento o estado vegetativo e sanitario do arboredo e de cales son as actuacións que compre acometer. Tampouco se indica neste suposto plan de poda cales son os medios humanos e materiais que se van empregar para a execución destes traballos, nin os períodos de actuación, nin os itinerarios, nin un calendario por especies, zonas ou barrios. Un plan que, en resumo, non planifica prácticamente nada. Neste sentido, compre suliñar que as podas, tal e como se indica nos propios pregos, non deberán ser tomadas a lixeira, xa que cando se fan de maneira sistemática coa afán de dar unha falsa sensación de control e mantemento do material vegetal, acaban por ser o peor inimigo das árbores e dos arbustos que, se non se executan ademais de maneira axeitada, no momento oportuno e co persoal capacitado, poden provocar que as árbores se enfermen, se desequilibren, perdan a súa función, morran ou se convertan en elementos perigosos para a seguranza. Isto significa que unha mala xestión do arboredo, como a que levamos moito tempo a denunciar, acaba por se converter en excusa ou en coartada para as tallas masivas que empurran o arboricidio que se está a perpetrar na nosa cidade. Por estes motivos, dende o Bloque Nacionalista Galego, imos interpelar ao Goberno Municipal de Abel Caballero na vindeira Comisión Informativa de Parques e Xardíns co obxectivo de que se lle exixa á empresa concesionaria a elaboración dun novo e efectivo plan de poda que cumpra cos criterios técnicos e que aposte, de verdade, na maior conservación e na protección do arboredo urbano.